Ola, hoxe imos falar un pouquiño das plantas, concretamente das súas partes. ¡Comezamos! Antes de nada, sabemos que é unha planta. Unha planta, segundo a RAG, é un organismo vivo do reino vegetal. A isto lle podemos engadir que se autoalimenta e, polo tanto, é autosuficiente, feito este que o diferenza do resto dos seres vivos. Dunha forma sinxela, podemos dicir que unha planta ten estas partes: raíz, talo e follas. Neste tutorial explicaremos un pouquiño máis cada unha destas partes. Primeira parte: a raíz. A raíz é a parte da planta que está debaixo da terra. As raíces teñen dúas funcións moi destacadas. Dan firmeza á planta, xa que ancora a mesma ao solo, e obteñen do solo a auga e as sales minerais. A este composto se lle chama zume bruto. Segunda parte: o talo. Ao igual que as raíces, ten dúas funcións moi destacadas. Podemos dicir que o talo é o transportista da planta porque transporta o zume bruto, formado polas sales minerais e a auga das raíces ás follas. E tamén transporta o zume elaborado cheo de nutrientes das follas ao resto da planta. Os talos poden ser de moitas cores e tamén grosos ou delgados. Os talos que son máis grosos son os troncos, que normalmente están nas árbores e nos grandes arbustos. Tamén son talos os bulbos e os tubérculos. Terceira parte: as follas. As follas son a parte onde ten lugar principalmente
a fotosíntese, as partes das follas son fase e envés. A fase é a parte superior dunha folla. O envés é a parte inferior da folla na que están os estomas. Os estomas son uns poros que permiten o intercambio de gases entre a planta e o aire. As plantas tamén teñen outras partes chamadas vasos condutores. Poden ser vasos leñosos ou vasos liberianos. Os vasos leñosos transportan o zume bruto dende as raíces ata as follas. Os vasos liberianos transportan o zume elaborado dende as follas ao resto da planta. Despois deste tutorial, xa sabemos un pouquiño máis sobre as plantas. E agora tócache. Emparella. Raíz, vasos liberianos, follas, talo, vasos leñosos con. Transportan o zume bruto. Suxeitan a planta ao chan. Teñen fase e envés. Os grosos son troncos. Transportan o zume elaborado. Vamos a emparellar. Raíz. Suxeitan a planta ao chan. Vasos liberianos. Transportan o zume elaborado. Follas. Teñen fase e envés. Talo. Os grosos son troncos. Vasos leñosos. Transportan o zume bruto. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.